Pro forno. Moi bons días, familia. Como estades? Como amenciche, veña, sacar las gañiñas do ollo, preguiceiro. Pero un segundiño, funcións de cocción. Imos a esta historia que é calor convencional. Oxe non, grill máis turbo, a todo trapo. Por qué? Hoy vou facer unha elaboración que mete medo, así que 230, que é o que me deixa o grill máis turbo, que non é outra cousa que a parte de enriba con aire á vez, por eso chamanlle turbo, senón é sen aire, vale? No teu forno, eu non sei como di. Non sei como di, o teu forno non é o meu. Menos mal, imagínate todos facendo a comida no mesmo forno. Vaya movida, cunhas colas así sin máis. Mirade, o que imos facer hoxe é un pastel de carne. Imos empregar tamén, para ese pastel de carne, unha chea de especias. Hoxe sí que, de verdad, hoxe non é o de 4 ingredientes. Non, hoxe é un par deles máis. Pero é algo que temos na casa. E senón, imos a miralo agora. É casi, menos a salsa esta inglesa, que igual di algún, eu non a preguei nunca, as outras cousas e algún aromático deberían estar por aí. E temos unhas patacas tamén que, bueno, pues estaba pensando en facer arroz. Estaba pensando, pero como teño o forno xa, dixen, non. Vou meter o forno, vou meter as patacas con esas especias. Tamén vou a coller un pouco unha cousa bonita as patacas, vou unas remexer ben con elas e vai casar todo unha cousa con outra dunha maneira maravillosa. Esta é unha receita moi yankee, vale? Moi de Estados Unidos, moi tal, porque fa por aí, pero nós traémola a nosa casa e facemos con cousas das boas. Mirade, xa de xa, ingredientes porque son unha chea, patacas para esa gornición. Temos por aquí un pouco para facer un glaseado da carne, ketchup, azúcar moreno, salsa inglesa, vinagre e sriracha, que é oriental, pero este é un punto máis meu que de outra cousa. Os estadounidenses non fan estas historias, pero un toque picante que lle queda moi ben. Despois, por aquí, de especias temos tomiño, orego, salvia, neste caso a salvia anda por aquí, allo en pó, porque creo que vai quedar mellor así deshidratado, como cebola, e un chisco de noz moscada. Temos mostaza, un pouco máis de salsa inglesa, porque vai tamén na carne, allo, kéfir, vale, que non é yogur. Xa falaremos despois con Lidia, que seguro que nos saca de historias. Pan relado, temos tamén ovos, cebola, para facer unha historia ben bonita, e un par de carnes de cocho, neste caso de xamón, e agulla de tenreira. Vamos a lo que temos receita estadounidense. Moi bons días, Lidia. Bos días, estadounidense. Estadounidense, porque é moi mítica, tiene nas típicas pelis estas malas das 3:30 pasadas, que estás ca Babiña con esa historia, de repente aparece unha peli de serie B que lle chaman. Aparece o rapaz e di, me pones un pouco de cacho de pastel de carne. Fala así. Non sei se fala así. Home, que se non sei, ata logo rapariga, como hai algún doblaxe que hai historia, como é historia. Non, non te sona, o sea, como antes sonaba, por exemplo, a crema de cacahuete, que era como moi de aló, hasta fai uns anos que xa é nosa, era como, como almorzan os tipos de aló. Este o que lle levas cando chega a vivir o vecindario un veciño novo. Eco! E levas o prato co pastel. Mira como afiache, con tal cual. Con manteliño aí de cadros. Que eso non facemos aquí en Galicia nin de cuña. E con un vestido como que levo eu, sabes? Como? Aquí en Galicia chega un tipo novo e todos miran así. Que tipo máis raro. Despois os 5 días son todos amigos, Pero despois, mira que ven por aí. Ali non, ali hai unha festa de reconocimiento, levan o pastel de carne, levan o lemon pie, levan estas... Sí, e despois matas entre todos, porque as pelis esas acaban todos con mortos. Isto é increíble. En cambio, aquí acabamos todos facendo unha boa romería, tintico licor café con os amigo Pablo, que é un auténtico carnavaleiro. Xa saberedes por qué. Vale, o primeiro que hai por aquí, que é moi importante, é saber que o que imos facer é coller un par de carnes que podían ser de outra parte, dame un pouco igual, pero esas carnes van levar algo que seguramente, e digo en serio, os de aló non fan, que é caramelizar unha boa cebola. Neste caso, un par de cebolas. Por qué? Porque creo que lle vai dar un toque moi chulo a esta receita. Así que, o primeiro que fago eu vai ser o seguinte. Mirade, coller un chisco de aceite, vale? E, como sabemos,
acaramelar unha cebola non é outra cousa que darlle tempo e tempo. Despois hai bastantes trucos. Eu sei que cando falamos os cociñeiros de facer unha cebola a lume pequeno de todo, eso é verdad, podese facer é o mellor de. Pero tamén, se estás aquí, podes darlle ir xogando un pouco con lume máis forte e ir baixando. Se tes, como teño eu lume de verdad, moitísimo mellor aínda, porque controlase moito máis todo. Neste caso, o que imos facer é o que che dicía, ir cortando esa ceboliña, vale, neste caso a cebola, para ir metendo aí. Interésame, dame un pouco igual, le digo en serio, como vai a cebola, máis grande, máis pequena, porque despois xa a caramelada podo darlle despois cun garfo, porque vou a machacar todo, porque ao final isto non deixa de ser un pastel e ten que ter unha forma... Vale, mira, valo saber perfectamente, é un albóndiga xigante. Unha albóndiga xigante. Sí. Bueno, como diría Sara, almóndiga. Pero xigante, enorme. Polo tanto, como vai ir todo machucado, casmaos cunha cousa e coa outra, pois o que imos facer nós é acaramelar esta cebola en xuliana propiamente, por exemplo, e despois o que facemos é darlle un toque co garfo, machacala toda e metela con esa mostaza, con ese kéfir e con ese tal. Kéfir ou kefir? Creo que en galego é kefir. Kefir, vale, pois igual sí, porque pois kefir, dame igual. Sabes a que me sona a mí kefir? A nome de... A Lima. Non, si, a Lima kefir tamén, pero é como un protagonista dunha telenovela turca. Kefir. O como que non? Está aí, Non te rías porque é verdad. Kefir namorouse de, eu que sei, de Esmeralda, Kefir. A mí mola. Eu sempre ría da xente que vía as telenovelas e un día desto que te avanzan como vai a ser a serie, un avance, engancheime sin saber que era unha telenovela e cando estaba enganchada eu cantos capítulos ten isto? E un madriña. E ti enganchada xa. Engancheime, tanto me ría da xente que vía telenovelas turcas que acabei vendo unha telenovela turca. Eu turca non a vin nunca, ainda miña nai xa as ve, pero no seu día, sendo eu rapaz, sendo pequeno, recordo de ver telenovelas que a miña nai e unha que me impactou, non que me impactou, que estaba enganchado, que engancheime, que, o sea, podo dicir o que engancharse a unha tal, era Cristal. E eu che dicir eu, estaba miña nai, miña tía enganchadísima. Mi vida eres tú. Pero creo que moitísima solamente tú. Sí. Escoita, enganchado. Despois chegou a Dama de Rosa, chegou non sei que. Bueno. E despois chegou o día que chegar pratos combinados. E aí, abur. Botas todo por lado, as mareas vivas de Porto Zas, chegaron os pratos combinados e a Bur Cristal e todas aquelas. Pero Abigail, teño un montón delas. Pero foi un boom, eu creo, que esa telenovela, Claro, escoita, creo que Alfredo chamábase... Ai, non me acordo tanto, pero... Que como non vou recordar eu pero esas recordo tardes que a tele a esa hora estaba reservada. Que dicir, daquela non había tele en cada habitación, Isto era rarísimo, porque eu falaba na escola e podía falar tanto de Cristal como de Son Goku. Era unha auténtica maravilla. Tiña eu liorta para todo o mundo. Bueno, o que temos aquí é esa cebola que vos dixen. Vamos ir rapidamente pulindo con isto. E despois, ao final, isto non é outra forma de comer carne, xa deixando as telenovelas turcas e a kefir. Estou seguro que dentro dunha tempada vou haber un tipo que se chama kefir. Vale. Hemos aí o tal. Eu que quero saber é que é o kéfir. Que é o kéfir? Que é o kéfir? Pois é un leite fermentado. Que é fermentado? Pois mira, cal é a diferencia do yogur co kéfir? Vale, sí. O yogur para ese proceso de fermentación utiliza dúas cepas de bacterias específicas, non? E para facerse o kéfir utilízase unha mestura específica de bacterias e levaduras. Ten máis de 30 especies entre bacterias e levaduras. Polo tanto, ten máis variedade a nivel probiótico, que falamos ás veces da diferencia entre que é un prebiótico e que é un probiótico. Vale. Prebiótico. Normalmente son fibras que son alimento, ¿no? Da nosa microbiota, dos bichiños que nos habitan, ¿no? É o que comen para medrar e para estar sans, ¿no? Vale. Pero un probiótico é incorporar o bichiño vivo, vale? Para que se incorpore, esa sería o ideal, no noso intestino. Eso é o pro. Eso é o pro. Vale. Que pasa? Hai estudos feitos que pois relacionan o kefir con melloras ao sistema inmunolóxico, ¿no? Incluso pois hai algún puntual que está investigando si pode ter un efecto antitumoral, pero sí que é verdade que a maior parte dos estudos do kefir están feitos in vitro, non in vivo, que dicir que fora dun organismo vivo, ou en animais. Non quere dicir que ese mismo efecto se produzca en humanos. Por qué? Porque non temos, o mellor non é o mesmo inxerirse probiótico
que non sabemos se chega vivo a colonizar o noso intestino. Vale, Non é o mesmo podía facer morrer unha polo placa de camiño, laboratorio exactamente. que comelo. Sí, eso entendo Vale. perfectamente. Porque ademais nós temos enzimas o suficientemente agresivas como para matar esa historia, Claro, non? Na medio propia. ácido do estómago, ten que Exactamente. sobrevivir. Por iso que sempre falamos que non existen superalimentos, pero bueno, xa se saberá máis co tempo, pero faltan aínda moitos estudios en humanos para acuñarlle ese tipo de efectos, non é tanto. Pero mira, queres saber un dato curioso? Dime. Mira, destes alimentos que temos aquí, cal dirías que ten ou que pode conter alcohol? Que pode conter alcohol. Espera un segundo que dixo esta lume mínimo, que ao final isto ten que facerse pouco a pouco e vou traendo A ver. cousas. A ver, a carne do xamón cocho picada non ten alcohol. Xa vou traendo por aquí. Vale, o pan relado non ten alcohol, o kefir non ten alcohol, o allo tampouco, as especias tampouco. Isto pode ter alcohol o ketchup, ou pode ter alcohol o vinagre, ou pode ter alcohol a salsa inglesa, máis non. Pois o kefir. Por qué? Porque na fermentación destas levaduras podese producir etanol. Podese producir entre un 0,1 ata un 2% de alcohol. Sí que é verdade que os comerciais, o kefir comercial como o que temos hoxe, non só é superado 0,5, non? Pero se o facemos na casa, sabes que moita xente fai o kefir na casa. Sí. Que compra Sí, o bicho. o bicho, non? Sí, como se vai a kombucha, non? E fai a fermentación na casa, Exactamente. claro. Se a fermentación leva varios días, sí que xa pode ter un 2% perfectamente de alcohol. Por iso que se facemos o kefir na casa, mellor non facer unha fermentación superior a 24 horas e que cada vez que o fagamos botemos leite de novo. Non empregar o kefir, me explícome, Perfectamente. para botar máis leite para seguir fermentando, porque canto máis longa sexa a fermentación, máis produción de etanol. Vale. A modo curiosidade, O sea, para que pero bueno, saibades. estamos falando de moi pouquiño, non? Ata un 2% Pode ter, que, sí, bueno, que non é, sí, que en non? colectivos específicos, o sea, en población xeral, Entendo, seguramente o sea, non pase nada. É pero... super curioso, ten todo sentido. De feito, isto é como cando estamos fermentando co propio arroz e con azucre e tal, podese crear tamén as kombuchas tal, que poden A chegar a kombucha ter, tamén. que poden chegar a ter alcohol e incluso bebidas como a cervexa, como o sake, como tal, que veñen tamén un pouco desa historia. O sea, eu, de feito, nun curso que fixera no País Vasco de cociña, fixéramos unha especie, como me chamaban, que non me sai agora o nome do que tomaban, pero é como unha hidromiel, non? Que é moi mítica tamén das películas, pero estas son xa de guerreiros, que os guerreiros tomaban a hidromiel, agora estamos moi peliculeiros hoxe. E facía eu con arroz e con xenxibre, con auga de arroz e con xenxibre, cun chisco de azúcar e cun honguiño que lle pos. Despois hai que deixalo fermentar, en condicións, evidentemente, sempre pois que teñen que estar estudiadas, pero saía alcohol desa historia e saía gas tamén, vale? Entón, bueno, isto da fermentación é un auténtico mundo. E na cociña estaría moi ben controlar. A min, destas cousas, ainda me falta por saber. Vale, nos polo de agora, o que imos ir facendo é que todos os sabores se vayan arremexendo neste pastel de carne que imos facer. Entonces, como teño isto que vou despois meterlo dentro dun anaquiño cando xa este feito, o que primeiro que vou facer é ir empezando a que todos os sabores se xunten. A ver que che parece. Entonces, por aquí... A mí xa sabes que a min as Un especies poquito- estupendo. xa sei que che Pero hai xente gustan que non... e tal. As especies ou estás a favor ou estás en contra. Quer dizer, hai xente... Eu creo ou- que non se debería... Isto é como o das infusións, non? En plan, non debería estar en contra das Pois infusións. en contra, Isto é quer dicir sabio. que hai xente que lle Sí, encantan ou que repudia. Hai moitísima directamente. xente que cando me ve facer estas cousas, eu tamén o sei, este o Romeo, outro é o Tomiño, deixame a cebola, cólleme, vai me collendo este, porque eu xas deixos aí porque van pas patacas tamén, vale? Este pouco vai para aquí, pero sabes o que pasa? Moitas veces que a xente que me di, deixa de botarlle trapalladas a eso. De trapallada é máis galego, trapalladas. Bueno, pois non son trapalladas, un pouco de allo por aquí tamén, neste caso Pero esta bueno, se cebola non a xogando. queren votar, que non a voten. Que non a boten. Este un pouco de noz moscada, que isto sí que xa non vou botar máis, que é superinvasiva. Agora, vaime collendo tamén eses allos, que teño que relalos, vale? Imos collendo isto así, perfecto, e vaime coller a salsiña inglesa, miña. Isto vai todo pa dentro tamén. Listo. Salsiña inglesa, Cale non, das esa non, dúas, esa claro. vai ir para outra cousa. Xa verás para qué, porque esta ten o seu bule-bule. Isto que vaya mollando. Perfecto, aquí. Correcto. E se me fas ti unha cousa que vai ser o seguinte. Méteme aquí 2 ovos, vale? Así vas cortando e xo non mancho nas maus cos ovos, así ti despois tamén tal vas me axudando, porque aquí, como un albóndega xigante, como ten que ser, o que facemos nós moitas veces é meterlle ese pan relado que me vas traer aquí co kefir, vale? Tamén para aquí, mirade, pan relado e kefir, e van para dentro desta carne onde vou atar. Todo, eso está medido, vale? Todo. Aquí uns 70 gramos de kefir, uns 30, 40 Que gramos. sabes que hai kefir de auga tamén, non só con leite.
Kefir de auga. Sí. Algo escoitei, pero eso que é realmente? Sí, faise con auga, azúcar e os gránulos de kefir de auga. E tómano, pois, a xente que é vegana, vegetariano, que non pode tomar leite por calquera motivo, pois hai kefir de auga. Hai de coco. Bueno, pode ser. Hai de soia. Mira unha cousa, e ti hoxe tomache moito kefir? Non, por qué? Porque parece que tomache alcohol. Así? Porque os ovos é para meter aí no cazo, así. Ou será para cascalos. Miña Lidia, mira, querida. Eu son literal, tens que explicarme. Dis, bota os ovos aí ou bota os ovos aí? No, escoita. Tens que dicir, casi os ovos no cunco. Na casa, dime, por favor, que diches isto. Dime que Dádelle diches pa atrás, que no unha cunco, rapaza como é? lle dis méteme nos ovos Eu no son cunco, literal. méteme nos ovos no cunco. Home, Dios mío, querido, Lidia. Bueno, Tomaches sorte que kefir, collen estes ovos, Ti pero bueno. tomache kefir, mira, toma ver, outro, que eso non está manchadiño, non pasa nada. Toma outro, cascas aí, dous Non ovos. dixeches casca, a ver, rebobinade. Non dixeches casca. Eu non sabía que Bota os tiña que ovos. explicar tantas cousas. Ai, Dios mío, hai Sorte xente que na non collen Esto os vaise teus. facer viral, digo eu, esto vaise facer viral. Veña, vou pela... Ostra. Mira, ora vai pasar. Parecía a min, digo, bota os ovos aí. E digo, que pouco traballo, non pode facer el. Vai pasar unha cousa ben preciosa, é que vai dicir a cantidad de alcohol que ten o kéfir do está chegou, é unha cousa inusitada. A rapaza meteu un dedo no kéfir e voltouse toliña de todo. Vale, este é un hallazo, así que esto deixo por aquí. Mira, xa estamos empezando eso a caramelar. Mira que é unha cousa ben sinxela e que moitas veces non facemos e que tamén se pode comprar, ollo, non pasa nada, pero eu son partidario de que se estamos aí facendo cousas que pois poda ensinar máis ou menos como son, vale? Entón, isto seguimos troneando nela, sabedes que algunha xa vai empezar a cambiar esa cor, e nós polo de agora, o que facemos é o seguinte, mirade, isto vai para aquí, así, eso é, vamos a facer unha cousa tal cual, un pouco de remexida que pode ir en enteiros, non pasaría nada, e van pa aquí tamén, pa dentro, aí. Aí, e agora, se me falo o favor, ainda vamos facer unha cousiña. Vou poñer isto por aquí, que non lle pasa nada, ben tranquilo. Ese ovo vou un apañar ben, e así non empregamos outro, e vas meterme outro ovo aí, vale? Cascar, porque dese ovo... Cascar. Cascar outro ovo aí, porque dese ovo se vou coller... Se vou coller a xema. Veña, perfecto. Así temos todo listo e non nos pasa nada. Mentras eu, o que fago, eso é. Agora collerei esa xemiña, vou na coller xa, espera. Non pasa nada, non pasa nada. Mira, pacatá. Eso é, rescatamos así, estamos na casa. Moitas veces digo, esta non o quero, porque senón colle bastante humidade, e eso aporta cremosidade. Así que, eso por aí, limpo a mau, está perfecto. Isto me pasa a mí tamén, O ovo, se ten un cambio de temperatura a veces brusco ou tal, pode pasar esa telilla, pode romper sen problema ningún. Veña, eso para aquí. E agora, acabamos xa nós de meter isto e imos esperar un chisquiño máis. Que me queda aquí? Nada, hai que facer ese tal. Non me queda nada máis, as especies están todas postas. Así que vou relar isto. Pouco despois o que imos facer é machacar todo. Así que, bueno, o que estaba a contar. Temos un albóndega xigante. Vale, a albóndega podría ser de calquer carne, como digo, porque en realidad o aporte de zumes e de tal estamos botando con moitas cousas que temos aquí. Pero sí que é importante que saibamos que agora imos grilealo, e para grilealo imos botarlle unha salsa que moitas veces falamos de glasear, igual non sabemos o que é glasear, non? E por iso leva algo de azúcar, que tamén é interesante saber o porqué, porque dalle moitísimo brillo. Isto queda maravillosamente ben se se fai agora, como vos dixen, co grill metido aí ben potente durante 10 minutos. Leva dúas coccións. Eses 10 minutos primeiros van a ser a 230, como é o meu, potencia máxima, e despois o que imos facer é poñemos a 160 ou 170 graus. Vale? Media horiña, 40 minutos, depende do grosor, porque hai que empregar un molde. Ahora ímolo ver, vale? Así que, dádeme un segundiño de nada para que esa cebola se acabe de facer, vale? Eu que me quedo remexendo neso, despois xunto unha cousa ca outra, facemos unha moldada ben guapa que vos vai a gustar, que teño cousas feitas, e nun chisquilichasqui, estamos aquí, veña, anda, veña. O sexa que os ovos metidos nun cunco, eso está guai. Pois aí vamos nós, veña que vamos. A onde vas? Vou a ir a unha cousa, porque teño aquí unha chea de historias. Aquí as patacas xa de primeiras, mira o que vou facer. Teño as patacas que moitas veces cortamos en cuarteiróns, que falamos delas, vou coller o coitelo máis pequeno. E imos facer unha cousa ben sinxela, que é facer estes cuarteironciños pequenos que facemos moitas veces. Hai xente que os coce primeiro.
Antes de meter o forno, sí? Sí, coces primeiro, non quedan mal. Unha textura diferente. Unha textura diferente. Acabas de dicirlo perfectamente, non se pode afiar mellor. Pero neste caso eu vou nos enfornar, non vou cocer, e así xa non nos tomamos as cousas a mal. Porque pódense facer, a cociña que xa cho dixo moitas veces, pódense facer de todo, e como queiras. Quedan ben, unha textura diferente, dixécholo moi ben. Xa está, pouco máis. Polo tanto, agora mesmo teño, que estaréis dicindo, pero onde está a super albóndega esa? Onde está o pastel de carne? Pois está no conxelador. Porque no conxelador ten que estar un anaquiño para que colla un pouco de consistencia como facemos sempre. Porque agora ven a parte que moitas veces non queremos e por eso non facemos estas elaboracións, que é a de un pouco, non de papiroflexia, que é co papel, pero sí de ter as cousas ben postas no seu tino. Temos que meter a carne no, como se chama, nun molde que teño por aquí, xa verás, que teño xa preparado, cun papeliño, para darlle vale? forma de pastel. E darlle unha forma de pastel. Pero despois hai que darlle a volta como se fora un flan e metelo ao forno sen esa historia. Vale, patacas, vaya, alguna con un buen cuarteiro. Como? Por facelo bonito, non? Non. No. A ver, depende do molde que empregues. Poderías empregar outro molde. Déxame levar unha auguiña. Pero sí, habría que... Camao, podes darlle a forma. Penso, o que che digo. Camao podes dar a forma, pero... Serían albóndegas. Exactamente. Veña, eso por aquí, este como máis pequeno, vou non facer así, directamente. E o ketchup que vai? Para o pastel ou para as Vas a ver patacas? agora ti, eso é un glaseado, que é unha cousa tan sinxela de facer que vas tolear. Mira, aquí sal, vale? Unha presiña de sal, unha presiña de aceite. E esas sementes que temos aí, esas especias que temos aí, vale? Todas para dentro. Mira. Taca. Que é cebola, allo, non tengo outra cousa, e ervas. Isto é moi típico e dígovos en serio que se non o facedes na casa non sodes ben, porque están boísimas. Se queres botar un pouco de pimenta tamén, mirade, esta cousa, e remexemos nelas. Mira, ponme só para ali e para aquí xa pois eu, non pasa nada. Vale, agora... Se non se fía de darme... Non me fío, home, despois do alcohol, do alcoholímetro ese do kefir, e de... Ai, foi boados ovos, Vale, isto, untadiñas, vale? Isto xa sabes que vai quedar ben, si ou non. Xa estás mirando un pouco a pinta e dis, pa dentro. Vale, agora, rapidamente tamén, vas facer unha cousa ti, que é directamente colles isto, é unha cousa moi chula, que vos vou a contar agora, que vai poñendo todos os ingredientes aquí. Todos, por favor, ¿no? Pero sen un recipiente. Toda cantidad, ahora quero ver como vai. Toda cantidad de ingredientes Toda do cantidad de recipiente. ingredientes está medido, okay, vale? Tes unha varilla para darlle e tal, vas que tirando, ese non falla que tampouco pasa nada, exactamente. Todo azúcar, ¿no? Todo azúcar. Vale, okay. Todo azúcar e todo vinagre. E o azúcar e o vinagre, recordade, se non o sabedes, digo bolo eu, o azúcar e o vinagre disólvese, vale? Non temos que quentalo. Gracias a tal, mira como se empeza a facer tal, e rapidamente se disolve. Por lo tanto, ti metes todo dentro, recordamos os ingredientes, os que tiñamos, que era ese azúcar, esa salsa inglesa, ese ketchup e esa sriracha, xunto co vinagre. Eu o que fago é ir un momento ao conxelador. Queres vir comigo, David? Sí, veña. Vamos para aquí, que collemos isto, que debería estar xa bastante frío. Mira, aquí está, vale? E con isto así, o que imos intentar é encher ese molde. E ese molde ímolo cun pinceliño despois, esa carne ímola glasear toda con isto, vale? Para que vai tal. En un par de veces, mirade, aí nos vamos. Ti sabes que diferencia hai entre o ketchup e o tomate fritido? Entre ketchup e tomate fritido, non. A ver, sí, home, sí. Nutricionalmente, que sería máis interesante? Tomate fritido, non? O ketchup. Sí? A ver, razoa a túa resposta. Non podo razoar, leíno, porque tens... Justifica a túa resposta, non é que quería nos exames. Vale, bueno, pero igual non sei justificalo, pero estou seguro que é así. Primeiro porque a pregunta coñézote e agora xa me queres pillar, pero... Porque ti sabes que parece que pregunto o contrario do que... A ver, cal é o mellor? No, agora digo eu, que é mellor, o ketchup ou o tomate? No, a nivel nutricional o tomate fritido. Vale. Porque o ketchup, levan os dous tomates, o teñen en común. O pasa que o tomate o tomate fritido leva aceite de oliva e sal, pode levar algo de azúcar, pero normalmente unha cantidade mínima e significante. Vale. Pero o ketchup leva cantidades considerables de Depende do azúcar. E se non levar azúcar... E vinagre. Igual non sería ketchup, que sería outra cousa. Bueno, podría ser. Vale, mirad, isto igual colleu consistencia. Mirad o que vou facer. E vou non facer casmaos. Pero espera unha cousa. Vale, eu entendo o que me dice. Está todo forrado, pero eu entón que leín que o ketchup tiña unha cantidade de non sei que, de nutrientes, non sei onde tal, pero en serio, que o leín en algún lado, non?
Non tal. O sea, tomate fritido non tiña trampa. Non era con trampa esta Vale, pregunta. non era con trampa. Mirade, o que é importante é prensar. Parece unha tontería, pero aquí temos que prensar. Hai unha técnica que tamén di que podes meter aquí un pouco de peso e conxelar un ratiño así ou meter unha nevera tamén para que enfríe. Vale, eso está perfecto. Viches como non queda azúcar non queda nada. Eu o que vou facer directamente, teño isto para poder sacar despois máis facilmente, vale? Que tamén é unha cousa que é interesante. Pero eu creo que así, tal e como estou facendo, ben, vou dar os toques de toda a vida. Mira, vale, ti... Mira, como fixeches hoxe, traballache moitísimo, Eli. Buah, traballei moitísimo, sí. Vale. Estarán aquí a xente traballadora nas casas pensando en madriña. Bueno, hombre, cada un ten o seu traballo, Non nos metades con Lidia, Métome eu, nada máis. Vale, aquí, unha pingueiriña dese aceite, vale? Por aí, para que agora non se me pegue esa culler e imos meterlle a última trebellada. Veña. Que quede ben. Isto despois o dixeches de antes. É un pouco tamén por estética, por estas cousas. Vamos a darlle a volta, vale? Ahora que está, que parece que sí que está ben metido aí, que non se escape nada, ben metido todo, imos dar a volta nesta historia. Aquí che vai. Viña. Ta. Eu vou así, rapidamente. E intento facer o seguinte. E o bo é que hai que quitar este papeliño, vale? Aquí está. Porque a veces queda esa formiña ou tal, que metei por fora que parece como digo, jalipullas, como di outro. Moito me gustan despois esas cousas que tal. Mira, agora, que moita xente terma do pastel e di que vai a forma está perfectamente posta, pero non é carne, non? Entonces nós podemos darlle tamén o último toque, a última traballada. Pero isto, como podedes ver, está perfecto. E agora, eso que tes aí, vamos a facer o seguinte. Xa cas patacas adobadas, xa con todo feito, o único que nos encontramos é con esta historia. Demos sacar ben as maus. E facemos o seguinte, que graxe ben, Mira. Antes de enfornar, vale. Antes de enfornar, isto que vai facer unha película, que vai facer que todo o noso pastel, evidentemente, quede como encoirado, é como unha gabardina, vale? Entón, o que temos que ir facendo é que o paso do tempo, os primeiros 10 minutos a moitos grados, como vos dixen, e os seguintes minutos, vale, volvemos a glasear. E de vez en cando, cada 10 minutos, nesa media hora, facemos unha traballada destas. Por eso temos aquí este tipo de cantidade. Entre o azucre, que a caramela, entre o azucre tamén, según ti, que é verdade, o ketchup, unha cousa e outra, vamos tendo o noso pasteliño de carne. Polo tanto, agora, se me acompañas, colles ti esas, vale? Eu abro o forno, ven comigo, David. Vale, vai por aí. Temos que enfornar, vale? E as patacas, como van ir en baixo, isto que queremos, vamos con todo xunto, que isto é importante. Metemos isto por aquí, eso é, esta por aquí, gracias, Lidia. E temos, prácticamente, a elaboración feita. Controlamos o forno e nun chisquilichasqui. Empezamos a zampar. Veña, vamos por aquí que ainda tomamos un cacho de queixo. Hoxe cociñamos pastel de carne. Comezamos picando as cebolas para acaramelar nunha tixola cun chisco de aceite. Ao mesmo tempo que nun cunco engadimos as distintas carnes xunto co tomiño, romeu, salvia, allo e cebola en pó, noz moscada, salsa inglesa, kefir, un par de ovos e a xema doutro, allo relado, unha cullerada de mostaza e pan relado, mesturando para que se integren todos os sabores, deixando que refríe para que colla consistencia e logo botarlle a nosa cebola caramelada. Mentres, cortamos as patacas en cuarteiróns para pasar a unha bandexa con sal, aceite e as especias sobrantes da carne, enfornando xunto ca carne a que lle dimos forma coa axuda dun molde e que untaremos cos ingredientes do glasado mesturados. Primeiro, uns 20 minutos co grill forte e a seguinte media hora co calor en riba e en baixo a 180 graus, recordando que debes glasar a carne de vez en cando. Así que só queda empratar o conxunto e chama a familia, que comeza a papatoria. Vamos, kefir. Mira como brilla. Como brilla. O lacado ese, o glaseado, cun pouco de azúcar, cun pouco de ketchup, fai que pasen estas cousas. Pero ti
ten tino e colle un cacho de carne ben bonito, pícao e despois mazo perfectamente con as especias, con un cuchiño tamén dese sabor que lle metemos por todas partes e, sobre todo, enforna con moita tranquilidade. Primeiro facendo esa parte crocante e logo unhas pataquiñas para acompañar. Temos o pastel de carne. Non está, che bo. Auriño, como está Están ben eso? Déxame boas. coller un pouco. Pasa, al final, probas ti, eu nunca probo.